Pois estes son apoderouse dende a fin de semana pasada dos Montes Galegos e vaino facer ata o día 6 de xaneiro porque deu comezo a tempada de caza. Unha desas actividades que lonxe de ter de acordo a toda a sociedade pois sitúana a favor ou en contra. E, por exemplo, paradigmático os que se atopan nos límites de cada unha das posturas. No bando do sí, a máxima representante do sector da caza en Galicia, a Federación Galega de Caza, e no extremo contrario as asociacións ecoloxistas. Imos tratar a continuación de refrescar cales son as súas razóns para situarse nun bando e noutro e, por suposto, tendo en conta as expectativas de ambos os dous ante esta nova tempada que acaba de dar comezo. Na Federación Galega de Caza, o seu presidente, José María Gómez Cortón, expúxonos en primeiro lugar que significa botar abaixo a veda e dar pé a unha nova tempada. Significa moito traballo, preocupacións porque todo este ao corriente como ten que estar para que os cazadores salgan ao monte nas condicións máis razonables. Pensamos na seguridade, pensamos en que sea un día espléndido de caza, un día de contacto con a naturaleza, en fin, é un día de expectativas, fundamentalmente. Tamén palpamos os ánimos, as expectativas nesta ocasión. As expectativas van a ser moi variables en función da zona de Galicia que se trate. Afortunado ou desgraciadamente, o hábitat das especies cada vez está máis complicado para elas. Entonces, aqueles territorios nos que as sociedades de caza fixeron máis e mellor gestión, pois os resultados van a ser mellores. Naqueles donde se espera solamente o que a naturaleza sea capaz de darnos, pois os resultados van a ser cativos porque o home encargouse nos últimos anos de modificar a naturaleza de forma moi importante e as especies costalle traballo adaptarse a esta nova situación. Por lo tanto, eu creo que aquel que traballou durante todo o ano recollerá frutos e o que non traballaron nada, pois recollerá pouco. José María Gómez Cortón non deixou así moi claro se son mellores esas expectativas ou non, así que intentámoslo outra vez. Quizás fai un par de anos, pois tocou o suelo o declive da caza menor, empeza ou parece que hai atisbos de que empeza a recuperarse un pouquiño. Xa digo, non de forma genérica en todo Galicia, pero sí de forma especial en algunhas zonas onde se levan durante anos feito traballos importantes. Por lo tanto, eu creo que as expectativas van a ser un pouquiño mellores que anos anteriores. Agora si, o presidente da Federación Galega de Caza mostrouse modestamente positivo, aínda así nos preguntámonos sen presupoñer nada se esta actividade está perdendo arraigamento, tradición. Eu creo que tradición non, porque a caza é unha actividade tradicional por esencia e por definición. Non fai moitos días viuse a luz un estudio que se leva facendo nos últimos 2 anos, un estudio socioeconómico da caza en Galicia, do cazador galego. E nese perfil do cazador galego vese que é unha actividade eminentemente ligada ao mundo rural. Mais do 70% dos cazadores viven no rural. E outro 20% está moi ligado ao rural porque vai cada fin de semana ou cada semana ali onde ten terras ou onde ten casa ou onde ten familiares cercanos. Por lo tanto, a tradición e o enraizamento da caza co medio rural galego sigue sendo unha das súas características principales. E é máis, certamente, a caza, como toda a población, os cazadores, como toda a población galega, é unha población que tende a envellecerse, pero eu creo que igual que a población galega. Pero si é certo que nese estudio tamén se demostra de que hai un 8% máis ou menos de renovación de cazadores que van de 16 a 25 anos, o cual quere decir que, bueno, que se incorpora xente, que siga habendo xente maior, que o grueso dos cazadores están, pois, na edad madura das persoas, entre os 30 e os 45 anos. Polo tanto, eu creo que para nada se perde tradición, ao contrario, que eu creo que nos vincula cada vez máis que as tradicións máis antiguas e que as nosas raíces rurales. No rural e, sobre todo, xente de avanzada idade, deducimos das palabras de Gómez Cortón, que é o perfil do cazador. Pero a maiores hai que ter unha predisposición especial? Para entender a caza, hai que entender primeiro o mundo rural, cas súas tradicións, cas súas costumbres, e seguramente hai que entender a parte máis esencial, máis antigua do home, e esas tradicións ancestrales, e hai que entender a naturaleza tamén. Na naturaleza hai todos os animales ou predan ou son predados. Bueno, nese equilibrio, en manter ese equilibrio onde está tamén o home, pois eu creo que está a continuidade do proceso vital de todas as especies que unhas predan outras. Certamente o mundo urbano, a sociedade, pois cada vez é máis urbana e menos rural, polo tanto, quizás lle coste entender determinadas actividades. Igual que seguramente a moitos nenos se lles preguntamos que nos dibuixen un polo ou que nos dibuixen unha galiña,
ao mellor lle é máis fácil dibujar unha barqueta destas onde veñen os filetes de polo. É fruto dos tempos, pero hai un colectivo moi importante de xente, casi 60.000 galegos, que sinten esta tradición e que a siguen practicando. 60.000 galegos, máis ou menos, que segundo a Federación Galega de Caza goza desta actividade. Unha afición que segundo a entidade non se queda tan só niso porque a súa ración aporta ao panorama socioeconómico de Galicia. Para nós creemos que é importante que unha parte deses galegos que viven no rural teña unha actividade. Este mesmo estudio dice que o 58% dos cazadores non practica ningunha outra actividade física ou deportiva. Por lo tanto, creemos que é moi importante que 30.000 galegos, que sería ese porcentaje, practique unha actividade física e unha actividade máis que mantén un contacto importante ca naturaleza. O panorama económico, curiosamente, inda que en Galicia é unha caza social, a pesar deso, a caza genera unha actividade económica importante. Neste mesmo estudio conclúyese que os cazadores galegos gastamos en caza ao cabo do ano aproximadamente 95 millóns de euros. De feito, neste censo, Gómez Cortón quixo establecer unha comparación. Esta cifra é moi similar a outra produción agraria importante, que é a produción de uvas para facer viño en Galicia, que é un sector moi importante e moi pujante. Bueno, pois a actividade da caza genera aproximadamente igual que se genera ca produción vitícola en Galicia. Pois ata aquí a opinión da Federación. Os ecoloxistas tamén teñen algo que dicir. Tratamos de coñecer cales son as súas preocupacións ante a nova tempada de caza. En Adega, o vogal de Biodiversidade, Pepe Salvadore, di que a situación hoxe merecedora dunha nova lei que regule o que eles non consideran dende ningún punto de vista deporte. Nós entendemos que a lei de caza debería de ter un foro e unha discusión serena e tranquila e chegar a acordos. A lei de caza a cuestionan moitos cazadores, non? Por lo tanto, incluso cazadores, non? Xa non son nós. Por lo tanto, que este debate se tiña que dar e que tiña que facerse unha nova lei de caza, non? Pero con novas leis ou non, o que ten claro de forma persoal Pepe Salvadore é que, entre outras cousas, a caza vai desaparecer. Entendo que hai tres cousas que teño clarísimo que van a desaparecer co tempo, non? Unha son as corridas de touros, outra vai a ser a caza e outra vai a ser a monarquía, non? E a caza por que vai a desaparecer? Eu entendo que aí daqueles argumentan que é ancestral, que se practicou sempre, etc., se miramos como evolucionou a actitude da sociedade cara á fauna e en concreto hacia a fauna salvaxe, os leva a que vai a ser unha actividade rexeitada, é dicir, non se vai admitir dentro dun tempo que haxe xente que para divertirse, para pasar o tempo, se dedique a matar animales. Outra das asociacións que en numerosas ocasións se manifestou en contra da práctica foi Verdegaia, co seu responsable de caza, Rubén Portas. Falamos, como novidade, este outono acudiron en axuda da Consellería de Medio Rural. Estamos preparando unha nota de prensa na que solicitamos á Consellería un pouco máis de supervisión, como ti dices, de vigilancia, porque consideramos que o número de axentes forestais é insuficiente por número de cazadores e de hectáreas que son. Tamén solicitamos, sobre todo, que os centros de recuperación cada ano na época de caza ven incrementado, pero no 200% ou 300% o número de exemplares que entran. Queremos que a Consellería identifique a procedencia deses animais, proceda sistemáticamente ao peche deses cotos. En Verdegaia desoen, ademais, esas voces que din que a caza é un xeito de repoboación das especies. As razóns estas. A maioría das repoboacións que están facendo agora mesmo fanse xusto antes da época de caza coa repercusión que eses bichos non van ter ningún outra salida coa cazuela, vamos, porque non se fixeron melloras do hábitat previas e ademais a maioría deses exemplares son de xenética de procedencia bastante dudosa, que a maioría non corresponden coa xenética que temos aquí, sobre todo o caso do coello e da perdiz, ademais de soltar especies exóticas que está prohibido por lei como faisán. Son verbas estas que demos a coñecer o propio presidente da Federación Galega de Caza, as posturas de quen está en contra e quen así o manifesta todos os anos ao comezo da tempada. A José María Gómez Cortón merécenlle estas reaccións. A primeira, a de respeto. Eu respeto a todas as opinións sempre.
quizás se desprecie un pouco aqueles que queren impoñer a súa opinión pola forza. Desde logo, a caza, aparte dunha afición, pois tamén é unha creencia, quero dicir, e hai que respetar aquel que, polas razóns que sea, pois non lle gusta a morte dos animales ou é vegetariano. Quer dizer, eu respeto muchísimo a unha persona que decide non comer carne, pero eu creo que a naide se lle ocurriría que esa persona fora a unha churrasquería onde están comendo unhas personas e se puñera a gritarlles cousas ou a impedirlles que comeran carne. Dentro dese respeto que eu proclamo para todos, é o respeto que nos pedimos para quenes creen que a caza habría que sacala da circulación. Cousa, por certo, imposible neste momento, xa non polos practicantes da actividade, sino porque a caza ten un componente moi importante, e é que é unha reguladora das especies. Non hai máis que a falar cos agricultores galegos para ver os daños que lle produce o xabaril. Pero insistimos, os ecoloxistas manifestan o seu descontento debido a, din eles, non axeitado regulamento da actividade. Gómez Cortón fai a lectura contraria. Mire, se hai unha actividade que ten regulación e que ten límites é a caza. Creo recordar, preparando unha conferencia ano pasado, que un cazador, cando sale de caza, aparte das leis civiles que nos afectan a calquer galego, temos que cumplir 18 normas específicas. E, ademais, nos territorios de caza hai un plan de ordenación e un plan de aproveitamento que fai un técnico, un experto, que firma e que a administración valida. Está todo absolutamente regulado, podo asegurarlo. Como en todo colectivo amplio, pois habrá personas que incumplen e a esas hai que aplicarlle a lei igual co que circula a 160 por unha autopista. Son nocións a nivel profesional. No plano persoal, decátense vostedes, o presidente da Federación Galega de Caza non caza. Que eu vou moi pouco de caza, vou un día ou 2 ao ano, e non vou máis porque non me guste, que me gusta moito, senón porque non teño tempo. En a propia Asociación Ecoloxista ADEGA hai cazadores. Que incluso dentro de a nosa asociación hai bastantes cazadores, non crees? Entón debemos sacarlle ferro ao asunto, non é todo nin branco nin negro. Ata que punto debemos manter a tradición? Pois son preguntas que unha tempada máis nos voltamos a facer e as que son difícil dar resposta, das que acaban de escoitar precisamente dar resposta. Saquen vostedes as súas propias conclusións. Bueno, non sei se sacar o ferro ou sacar ou non sacar a escopeta. En definitiva, a mí o que non me quedou moi claro era cando decía que lo dai 3 cousas que van desaparecer no futuro inmediato: touros, caza e a monarquía. No da monarquía, porque lle gustan os touros e parecese que, polo menos históricamente, as familias reais gustaballe moito a caza e tiñan que ir a pegar uns cantos tiros. Pois era por eso. Pode ser. Clara, veña. Asociou, pero Vámonos non deixar sabemos. Aí queda dúbida e o importante, sobre todo, mentras isto estea como está e non haxa esa especie de unanimidade na sociedade e que pase o que pase mañá, por exemplo, cando saian os cazadores, os montes, os cotos, os tecop e tamén saian os xoves e os festivos, que non pase nada, que disfruten e que non fagan moito mal e que siga manténdose ou polo menos intentando recuperarse o equilibrio, pero sobre todo que non haxa ningún accidente, que de cando en cando tamén levamos ese disgusto. Ímonos achegando ao informativo da 1.